Very good. Hey, hey, hey! ¡Wow! Descubre un mundo. ¡Tachán! Los tres amigos será genial. ¡Yupi! ¡Atención! Pasando a modo tutu. Ágil como un canguro, veloz como unha moto, potente como un camión. Oh, vaya golpe. Menos mal que non me manquei. Vaya, teño a roda picada. Coa grima que me dá ir con ela deshinchada. Hola! Quizáis precises axuda, non? Caramba, Rafa, vaya susto. Non sabía que estabas aí. Tutu, agora son heróis do onde se me necesita. Heroe. Pois non tes pinta, a verdade. Ni sequera levas capa. Herói, Tutu, non superherói. Non necesito capa, só... Ha! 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 A miña alxibeira! Alxibeira, como a de Fante cando vai á praia. Exacto. Só que esta non ten crema solar e as chaves da casa. Ten todo o necesario para calquera situación de emerxencia. Pero iso é genial. Sei, no. Que necesitas? Pois, unha bomba de aire estaría ben porque teño a roda deshinchada. Vaya, parece que bomba de aire non teño. Seguro que necesitas iso. Non preferirías un cortaunllas ou un cable de teléfono? Creo que non. Necesito algo para non ter que ir ata a casa de Fante coa roda deshinchada. É moi incómodo. Entendo. Non te preocupes, encontrarei algo que sirva para o teu problema. Bolígrafo, non. Lámpada, tampouco. Vaso de plástico, non creo. Cordón de zapatos, non para Tutu. Ajá! Que? Unha roda de reposto? Moito mellor, Tutu. Moito mellor. Apósitos! Non creo que uns apósitos me axuden co meu problema. Ai, Tutu, son apósitos con debuxiños. Todo o mundo sabe que cando levan debuxiños son moito máis curativos. A fin e ao cabo, o que che pasa é que tes a roda ferida. Deixa que te cure. Non creo que... Tachán! Agora só tes que deixar que a maxia dos apósitos faga o seu efecto. Pois vaya. Non me dea las grazas! Dallas á miña alxibeira! Ai, pintar a Tutu é tan artístico. Combinar a súa perfección australiana con esta paleta de cores foi un acerto. Unha pincelada máis pro nariz e daqui a un museo. Oh, non! Oh, non! Volveume pasar! Toda esta beleza perdida para sempre! Para sempre! Creo que necesita a miña axuda. A axuda dun heroe. Heroe! Rafa, non estou para xogos. Hoxe o mundo perdeu moito. E todo polo meu exceso de paixón pola arte. Quizáis non te fixaras, pero asómbrate. Ha! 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 Que? A coreografía do peixe. Agora non estou de humor para bailar. Non, a miña alxibeira. Aí está a solución. Alxibeira, como a de Fante. Rafa, agora non necesito crema solar. Seino, pero non é unha alxibeira calquera. É un heroe nunca fai a viaxe por nada. Déixame ver iso. Non, espera. Creo que xa o teño. Non te preocupes, linda. Dentro de nada, todos poderemos gozar outra vez da túa teteira. Teteira. Notase que aínda estás aprendendo. Souben que era unha teteira porque teño imaginación. Porque a verdade parece un texto ou unha pedra mal feita. Non é unha teteira. Estaba debuxando o fermoso Un momento. Aprendendo. Un texto. Mira, Rafa, agradezocho de verdade, pero se non podes axudar, mellor marcha. Estou triste por romper o cadro. Non te preocupes. Enseguida cho arranxo e poderás terminar a túa pedra ou o que sexa que esteas pintando. Isto non, isto tampouco creo que sirva. Non. Ai. Perfecto. Que? Agulla e fío? Un lenzo novo? Moito mellor. Unha galleta. Unha galleta? Sí, linda. Unha galleta contén azúcares e nutrientes. O que necesita un cerebro en acción como o meu. Queres unha? Non, grazas, Rafa. Pensei que ías axudarme. E vou facelo. Agora co cerebro cheo de enerxía o meu enxeño está ao máximo. Xa está. Selos. Vas a arranxarmo con selos. Pero que pouca visión tes, linda. Non che vou arranxar con selos. Tamén empregarei a miña propia saliva. Como ían pegarse non?
Non me dea las grazas. Así somos os heróis. Me cachis. Non atopo a porta da casa. Supoño que terei que seguir a parede ata dar con ela. Precisas axuda, Tupac? Ah, que susto me deches, Rafa. Non sabía que estabas aí. Pois sí, preciso axuda. Caeron meus cristais dos lentes e non atopo a porta da casa. Se poides extraerme os lentes de reposto que teño na mesiña, agradeceríacho. Tupa, non é necesario. Podo arranxalas aquí mesmo. Arranxas más. Como? ¡Ja! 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 Con isto! Sinto, fillo, non podo verte ben. De todas as maneiras, como vas a arranxarme os lentes? A verdade non se me ocorre. Coa miña alxibeira! Alxibeira, como a de Fante cando vai á cidade. Ben, sí, pero esta está mellor equipada. Con todo o que pode precisar un heroe como a min. Rafa, deixa de facelo parvo e devólveme os lentes. Non son un xoguete. Xo sei, Tupa. Non estou xogando, só te axudo. Toma, aquí os tes. Pero sigo sin ver nada. Que fixeches? É normal que non vexas. Tes que acostumarte aos teus novos ollos. Non tes por que agradecermo. Son un heroe. Novos ollos. Tío, que és, Un heroe. Iso é o que son. É todo grazas á miña alxibeira. Que pasada! Imos da acampada! É o máis preto que estarei nunca de ir de safari. Pois a min o que máis me gusta é estar en plena natureza. Nina, fame, Nina, fame. Aínda non, Nina. Temos que racionar a comida para que nos chegue para toda a fin de semana. Oh. Moi ben, rapaces, acamparemos aquí. Podedes deixar as vosas mochilas no chan. Ui. Podese saber que levas aí? Só levo o regulamentario no manual das xoves xirafas exploradoras. Gasas, auga oxigenada, cantimplora, chubasqueiro, protector solar... Imos acampar aquí, Fante. Así é, linda. Pero antes temos que montar o noso campamento base. Ao Beisca. Un embrague, 2 pastillas de freos, laca pro pelo, un secador, 50 metros de corda para rappel... E quen é ese? Creo que é un vidente que lle gusta moito a miña avoa. Non o sei, pero cando o vexas, recórdalle que levo a súa corda e que veña a recollela. Non vexas como pesa. Rapaces, atención, pay attention, kids. Primeiro necesitaremos leña e auga. Linda e Nina, id ao torrío que está nesa dirección. Vos traeredes auga. You will bring back water. Entendido. Water, water. Tutu e Rafa teredes que entrar no bosque e traer leña. You will bring back good. Estupendo! Ra fantástico, diría eu. Pero recordade, tedes que ser respetuosos coa natureza. Linda e Nina, non collades máis auga da que necesitades. Just the water we need. Sí! Tutu e Rafa, colledes só as ramas que atopedes polo chan. Only good on the ground. Non arranquedes ningunha soa rama. Eu quedarei aquí montando as tendas. En marcha, let's go! Ben! Aquí está. Agora só temos que encher os caldeiros de auga e regresar ao campamento. Deixa, Nina. Eu encho o teu. Grazas! La la la, la la la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. Listo. Volvamos ao campo. Espera, Nina. Axudarei eu. Imos ver se coa metade che vai mellor. Vas ben? Sí. Pois veña. Vas caer. Ai, Tutu, aínda que non teña visibilidade, as xirafas desenvolvemos os outros sentidos. O oído, o olfacto... Ai! Sí, é o tacto. E así, os nenos da cidade nunca volveron ser os mesmos cada vez que escoitaban a chamada de pistacho zombi. Que medo! E iso que o pistacho é o meu froito seco favorito. Pois a min non me asustou. Todo o mundo sabe que os froitos secos que realmente dan medo son os cacahuetes. Rafa, un pistacho! Non ten graza. Rapaces, é hora de dormir. It's time to sleep. Mañá espertareivos cedo.
Good night, boas noites. Boas noites. Pum, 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 pum. Non, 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 non pode ser. That's not possible. Rafa, és ti. Que? Por suposto que son eu. Quen ia ser se non? Digo se és ti o que facía o ruido. Que va? Eu estaba dormindo ata que me espertaches. Non, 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 non poderei aguantar. Iso é linda, que se lle pon a voz moi rouca cando esperta. Queredes falar máis baixo? Intento descansar. Non pode ser, non pode ser. That's not possible. Fante, estás ben? Non, non estou ben. E ningún de nós o estaremos dentro de pouco se non atopo as provisións. As provisións? Roubaronnos a comida. Que? Eu non podo estar sen comer. A medianoite entra ansiedade e necesito comer algo lixeiro. Unha froita, unha galleta ou un par de kilos de froitos secos. Pistachos. Ah, onde? Non vou poder. E nós que podemos facer? Tranquilos, que non se estenda o pánico. Ante calquera situación, a guía das xirafas ten a solución. No noso club temos que explorar, estar moi atentos e xuntos camiñar. Se todos colaboran, podemos superar calquera situación que se presente. Xove, xirafa, exploradora, todos nós queremos ser. Buscar, andar e orientarnos e a natureza protexer. Seguídeme, rapaces. Por aquí hai pegadas. Parece que son moi pequenas. Buscar sempre o norte, cuidado ao pisar. Se Fante tropeza, debemos axudar. Seguindo as pegadas, ti podes superar calquera situación que se presente.